A 2 semanas vista da celebración do San Marcos, esta mañá presentábase na Casa Consistorial o programa de actividades a desenvolver na Feira Cabalar, un dos principais atractivos destes festexos. O concelleiro de Cultura, José Pérez, destacou a importancia desta feira, que nos últimos anos da man da Asociación Pura Raza Cabalo Galego, entidade que se encarga da súa organización, está a adquirir un maior protagonismo. Que realmente sigue sendo un éxito a participación dos cabalos nas feiras, con máis de 100 cabalos de participación. Creemos que os premios que aquí vedes detallados nos díticos, creo que sobre 3.000 euros en premios, creo que, que dignifican un pouco tamén a xente que participa de todo Galicia e que ven de todos os puntos de Mondoñedo, de Tui, de Vigo, de Pontevedra, de Padrón, e de todos os sitios logo desta Pascua que pasou, outra tradicional feira de aquí. Esperar pois unha altísima participación. Se o tempo ben bo, como din, que vayan a cambiar as tornas, esperemos superar eses 20.000 visitantes que tivemos o ano pasado, e a participación pois rondará algo moi similar, posto que a cantidade de premios así o estipula tamén, pois sobre as 100 cabezas que poderán estar en concurso. O presidente da Asociación Pura Raza Cabalo Galego, Xacobe Pérez, foi o encargado de debullar o programa da feira, con todas as actividades previstas para ese día, destacando os concursos morfolóxicos de cabalos de pura raza galega, puntuables para a Copa Galicia, así como tamén a de cabalos e eguas cruzadas, e a de poldros e cabalos e eguas de pura raza árabe, nos que se repartirán uns 3.000 euros en premios. Tamén se recuperarán este ano as exhibicións de andadura galega. Recupérase novamente o tránsito dos cabalos de andadura nas marchas Serrada e Chapeada. Era o xeito tradicional de como camiñaban os arrieiros, a xente dos camiños que iban dende Portos Apóstoli a Compostela, empregando ese paso tradicional, a marcha Serrada e a Chapeada, de 2 tempos e de 4 tempos. Como novidade este ano organizarase tamén a primeira ruta ecuestre San Marcos Noia Portus Apóstoli, prevista para mañá do domingo 22 de abril, para rescatar así os itinerarios a cabalo que se realizaban antigamente con mercadorías dende a vila ata Compostela.